Hola, ¿qué tal? Saúdos dende a Casa Museo Picasso. Oxe este é o emplazamento da celebración dun Día Mundial da Poesía que no Museo da Guarda conmemoramos coa lectura dun poema de Paul Éluard, autor francés moi amigo de Pablo Picasso, a que precisamente lle adica este poema que fai referencia ás casas nun contexto de clandestinidade da Segunda Guerra Mundial da que escapaban ambos, tanto Éluard como Picasso. Este é o resultado dunha lectura que se fixo en galego e en francés. Quand notre ciel se fermera ce soir, quand notre ciel se résoudra ce soir, quand les cimes de notre ciel se rejoindront, ma maison aura un toit ce soir. Il fera clair dans ma maison, quelle maison est ma maison? Une maison d'un peu partout, de tout, de n'importe qui. Mais les plus douces de mes maisons ce soir seront celles de mes amis. Cando o noso ceo se peche, esta noite. Cando o noso ceo se decida, esta noite. Cando os cumios do noso ceo se xunten, a miña casa terá un tellado, esta noite. Haberá luz na miña casa. Que casa é a miña casa? Unha casa de algures, de todos e de calquera. Mas as miñas casas máis doces, esta noite, serán as dos meus amigos.